Vinancho Audiovisuais, o teu profesional en vídeo. Vídeo de empresa, vídeo web, vídeo turístico, noticias, eventos, reportaxe social e moito máis. Vinancho Audiovisuais, na travesía do Concello entre Planta 1 e Enchantada, o teu novo servizo de vídeo profesional. Se estiveron pola comarca este sábado, seguramente os viron. Decenas de moteiros percorreron esta zona da Ribera Sacra na terceira Challenge Celta Botor BMW Motorraz, Antes de degustar un xantar na vila de Chantada, no restaurante dos Pendellos visitaron adegas representativas como adegas Moure no Sabiñao ou Vía Romana en Chantada. Tamén se deron unha volta pola feira en Escairón e gozaron dunha xornada de paseo sobre rodas entre viñedos salpicados de benimadores. Non era a primeira vez que se celebraba este roteiro nestas terras e por algo era. Baixo os cascos atopamos caras coñecidas como actor e monologuista David Amor, que fora tamén xogador de balonmán. Pues esto es una idea que nace de Celta Motor, aquí de estas cabezas que parece que no trabajan suficiente por la semana y dedicarse a hacer este tipo de eventos que un poco puede reunir a, a familia que de BMW vengan ¿no? a su sección de, de motos y en los distintos años pues van distintas rutas, un poco visitando que los distintos concesionarios del grupo Celta Motor, que bueno, José María que está aquí o, o gerente y después pues hacemos una comida de confraternización que al final o que se queda para comer. ¿no? Exacto. <laughs> la segunda vez que venimos... ...hicimos la primera edición... ...y ahora la tercera eh, lo hemos repetido... ...comimos muy bien aquel día... ...digo bueno vamos a repetirlo... el percorrido participaron 140 motos... ...e unas 180 persoas. Xente que venen da dous na moto. Todos vides de Vigo, porque empeza en Vigo. Explicádanos un pouco o recorrido. No, no. Somos de todo na provincia de Pontevedra. Hai algún portugués tamén. Sí. Tenemos alguno que creo que ha venido de, de Cataluña. Y, y bueno... es unha reunión de amigos. O que si, o que si é que o, o a ruta, parte do partimos todos de de Vigo que un pouco a, a casa nai aquí en Galicia non que estea o centro máis importante e hay, de feito hai uns sellos que vamos pasando por distintos concesionarios, primeiro estivamos no de Caldas, despois fomos ao la de Lalín e xa por último viñemos aquí. Eso si, sí, moi ben porque en cada sitio hai bomboso, hai empanada, o sea, digamos que entre comer e comer andamos un pouco na moto mesmo. Ademais de todas as empresas colaboradoras o Concello tamén prestou o apoio necesario para introducir a caravana de motos no municipio. Entre os participantes de parte do roteiro tamén estaba o Concelleiro de Cultura, Manuel Dieguez. Desde aquí agradezco desde o vosso medio para a Zeta Motor, tanto a a marca en sí como a todos os colaboradores que viñeron, porque moita xente para organizar un tipo de ruta deste tipo. E, sobre todo, a un deles que é Basilio López, eh, con raíces aquí en Xantada, en Xantada Taboada, que foi o que tira por desde logo por, por esta zoa e para nós é un placer contar pois, pois con isto xa la puderamos ter máis a menudo este tipo de, de eventos. No, o Concello, vamos a ver, en este caso, os medios foron os, o personal de servicios varios do Concello, lóxicamente a policía local, e, bueno, colocar pois, señais, carteles, vallas, e claro, pouco máis. E a verdade, pois, foi unha ruta, o día estuvo estupendo para andar en, en moto, e, bueno, a xente que eu fun a comer con eles e, lógicamente, a xente marchou encantada deste paisaxe que moita dela, o 80% non o coñecía. Outra forma de, de facer turismo, a das motos, que hai moita xente aficionada. Sí, eh, eu, bueno, as concentracións que podo asistir De feito, a Deporto Novo estive, tive unha ocasión de... E gustame e coñecer xente e, e a verdade, pois, pues, eh, é unha maneira de, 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 tamén de, de vender o, o que temos aquí, que moita xente, pues, o que decía antes, eh, dentro do Concello tamén estamos traballando a miña compañeira de turismo en, en facer eh, un portal virtual, e, bueno, xa vos adiantar a ela, pero para promocionar moito máis esta zoa que estaba un poquinho de baixón. Atoparon un día fantástico e unha gran acollida nas adegas, moita comida e o viño tan só o probalo, xa que hai que guiar a moto. Os moteiros valoraron o feito de visitar a Ribera Sacra en plena vendima. É moi bonito, moi bonito ver a todos trabajando. Sí. Bueno, pero digamos nosotros que Ellos no, no. <laughs> trabajando. E a verdade que o olor, sí, increíble. O sí. olor el, a vendimia, a vino, é es espectacular. A uva, sí, sí, algo.